no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que lles temos que falar do inicio da veda da Nécora, que ven pechar unha campaña moi boa en canto a capturas. Estaremos tamén en Muros, onde os bateiros veñen de volver ao traballo despois de 4 meses parados pola marea vermella. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. A veda da Nécora, que non se poderá capturar ata o 1 de outubro, pon fin a unha moi boa campaña marcada pola abundancia de capturas. Os mexilloeiros da ría de Muros volveron ao traballo tras 4 meses parados pola marea vermella. A conserveira Pescamar conseguiu a certificación AENOR IFS superior, recoñece a calidade do traballo da empresa facilitando as exportacións ao mercado internacional. Ata o mes de xullo non volverá a haber nécora galega nos mercados. A campaña que se pecha foi espectacular en canto a número de capturas. Bota o peche unha boa campaña da Nécora con máis de 130 toneladas descargadas e 2 millóns de euros facturados. En Ribeira duplicábase o número de capturas con respecto ao pasado exercicio. Bueno, esta campaña deste ano foi bastante mellor que estes anos, desde os últimos anos que tuvemos. Refieronme a capturas. Capturas tuvemos casi o doble de capturas. Víase que había bastante máis Nécora, outra que tamén se dedicaron un pouquinho máis tamén a Nécora, como a ver, ao fallarnos o pulpo e iso, pois moitos barcos cambiaron para esa arte. Pero en general sí que notamos que este ano foi un bo ano de Nécora. En canto ao prezo, a cotización non foi especialmente alta, cun valor medio de 14,5 euros, con picos de suba en épocas destacadas como Nadal ou verán. En precio, bueno, a xente, polo que eu falei ca miña xente, a xente queixouse bastante nos precios. Houve momentos puntuales, non? Como é cando as Navidades, no verán, ao acabarse o verán, o turismo, pois sabemos que chega a baixar outra vez un pouquinho máis, non hai tanta demanda. Agora aquí nas fechas das Navidades sí que repuntou, chegamos a vender a 50 euros, 45, 50, pero xa te digo, 2 días puntuales. E o resto da temporada foi un precio normal, ben asequibles. Sacamos unha media, miramos aí un pouquiño ainda, unha media anual de 14,50 euros. A partir de agora iniciase un período de veda que se prolongará ata o 1 de xullo. Con este paro, a Consellería do Mar busca favorecer a reprodución e reducir o esforzo pesqueiro sobre esta especie. Xunto coa Nécora, prohíbese tamén a captura do santiaguiño, que non volverá ás lonxas galegas ata o 1 de outubro. Os bateiros da ría de Muros Noia traballan xa a pleno rendemento despois de que se reabrise o último polígono de bateas que quedase tras 4 meses de paro. Os produtores afánanse estes días en retirar a colleita de mexillón que durante 4 meses permaneceu suxeita nas cordas das bateas, á espera de que a marea vermella remitise. Fixo finalmente a pasada semana, cando reabría o último dos polígonos pechados, o Muros B. Dende entón, os mexilloeiros están a extraer unha media de 300 toneladas diarias, principalmente para conserveiras, pero tamén para venda en fresco. O longo episodio de toxina que este ano afectou a ría provocou que non puideran aproveitar a campaña de Nadal. Aínda así, os profesionais teñen boas expectativas de cara á vindeira campaña. Daí que estean a axilizar a retirada do mexillón de tamaño comercial das bateas para dispoñer así de máis espazo para a cría. Durante os meses de paro realizouse o desdobre das cordas, pero non poder retirar o bivalvo, a futura produción quedaba limitada. Agora tan só hai que agardar que a toxina non volva a facer acto de presenza por un longo período. Facemos agora balance con Portos de Galicia sobre as actuacións realizadas en reparacións de sinais de balizamento ou pantaláns.
Dende Portos de Galicia fixeron un balance dos investimentos realizados en actuacións de mellora nos pantaláns dos peiraos da provincia de Pontevedra. 200.000 euros foron investidos nestas melloras, o que significa que se actuou no 70% dos portos con pantaláns da provincia. Temos que decir que este ano se actuou en preto dun 70% destas instalacións flotantes na nosa provincia, instalacións que son tanto os propios pantaláns propiamente ditos, como son tamén os brazos de amarre, tamén coñecidos como fingers, ou incluso os diques flotantes que dan moitas veces abrigo a determinadas dársenas. En este sentido, dentro dese 70% de estructuras nas que se actuou, correspondentes a portos da provincia de Pontevedra, decir que os traballos máis habituales son os que teñen que ver coa reparación de flotadores das propias estructuras. O presidente de Portos informou que dende a Consellería do Mar se executaron ao longo dos últimos meses preto de medio centenar de actuacións de reforzo, mellora e reparación de pantaláns. Durán lembrou que estas actuacións dan resposta ás necesidades que se presentaban neste tipo de infraestructuras en canto á súa reparación e mantemento. En concreto, o ente público actuou ao longo de 2017 en 23 portos da provincia de Pontevedra. Dos máis de 400 sinais de balizamento instalados nos peiraos galegos, Portos de Galicia revisou e reparou preto de medio cento durante o ano 2017. Deles, 25 pertencen ás Rías Baixas. Atendendo os datos da provincia de Pontevedra, Portos interveu en 18 instalacións. Leváronse a cabo melloras, por exemplo, no peirao Cambadés de Tragove, en Pedras Negras no Grove ou en Vilanova de Arousa. As avarías máis habituais son pois a sustitución das propias lanternas das balizas, a veces tamén outros elementos como poden ser os postes nos que están situadas, os cargadores, as baterías, son, digamos, as averías máis habituales que se reparan por parte de Portos de Galicia cando se producen esos desperfectos. Sei que a maioría dos danos proceden dun mesmo responsable, o mal tempo. Na maior parte das ocasións os desperfectos veñen orixinados por inclemencias climatolóxicas, meteorolóxicas e, sobre todo, en este último ano, pues, con esos temporais que hubo no mes de febreiro e no mes de marzo. A intervención no medio cento de balizas en toda Galicia supuxo un desembolso dun 65.000 euros. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A conserveira Pescamar ven de recibir a certificación de calidade AENOR IFS superior polo seu bo facer na comercialización exterior dos seus produtos. Con 50 anos de historia ás súas costas e un volume de negocio de máis de 55 millóns de euros, Pescamar acaba de superar un reto. A conserveira foi recoñecida cunha das meirandes certificacións de calidade alimentaria, a AENOR IFS de nivel superior. O recoñecemento mesmo sorprendeu os responsables da empresa, xa que les agardaban ser recoñecidos cunha certificación menos ampla. La certificación que viene a constatar que llevamos muchos años haciendo las cosas bien y que cumplimos con los estándares más altos de calidad exigidos en cualquier país del mundo. 2 años de mucho trabajo, de inversiones, de documentar procesos para que un agente externo acreditase que nuestra buena calidad existe, tanto en organización como en procesos y productos, y que está a la altura de las mejores empresas del sector a nivel mundial. Superado o 97,65% dos estándares de calidade co certificado xa no seu haber, a conserveira conta con abrir as súas exportacións a novos mercados internacionais e que, ademais de premiar o traballo ben feito, estes recoñecementos son a base para ter presenza en moitos países. Cualquier, potencial posible cliente, cualquier posible socio que pueda haber en cualquier país del mundo, pues sabe que la empresa cumple con unos requisitos de calidad y de seguridad alimentaria de primer nivel, que pueden ser ya válidos para poder establecer cualquier relación comercial, cualquier relación contractual, como decía Lupe, pues a distancia, porque hoy en día efectivamente de lo que se trata y en el mundo en el que estamos metidos es un mundo de globalización, un mundo de internacionalización, en donde nuestros proveedores y nuestros clientes ya no están al lado de casa, sino que están, afortunadamente, pues, a muchos kilómetros y en muchos mercados diferentes.
Para superar a auditoría, nos últimos 2 anos Pescamar esforzouse en adaptar o seu sistema de traballo aos requisitos de AENOR. Con todo, segundo recoñecen os responsables da conserveira, o máis difícil foi conseguir plasmar sobre o papel o seu bo facer, avalado con 5 décadas de traxectoria. Seguimos a falarlles de empresas relacionadas co sector, esta vez dándolles conta da visita da conselleira do Mar a Alicruza na Pobra. A empresa Alimentos Cruz del Sur, fundada en 2007 e radicada no polígono da Tomada na Pobra, funciona como plataforma logística e de distribución de produtos conxelados. 10 anos despois da súa posta en servizo, a empresa vende sufrir unha importante transformación, coa optimización dos seus procesos e sistemas de xestión no tratamento de túnidos. Foi posible grazas aos fondos da convocatoria dos GALP 2017, dos que se beneficiaron outras 49 empresas galegas, cun importe total de máis de 8 millóns de euros. Para iso seguimos poñendo a disposición de todo o sector da transformación as axudas necesarias para axudarlles ao sector a cumplir neses proxectos de mellora, de innovación e de novas tecnoloxías que fagan máis competitivo o noso sector. Neste caso, no ano 2016 se resolveron 30 proxectos de pequenas empresas, como é o caso desta. No ano 17 se resolveron 50 proxectos máis e a finales deste mes se convocará unha nova orden de axudas tamén de carácter plurianual, que son outros 12 millóns de euros máis a disposición do sector. Precisamente esta nova convocatoria está aínda en proceso, polo que os grupos de acción local de pesca están a organizar xornadas nas distintas comarcas para dar a coñecer as experiencias dos profesionais que se beneficiaron destas subvencións. Dámoslle agora conta de 2 novas relacionadas coa muller e o mar. Por unha parte, a presentación da nova páxina web da Asociación Nacional de Mulleres da Pesca e tamén da recepción por parte do presidente da Xunta ás redeiras que participaron no proxecto Enredadas. A Asociación Nacional de Mulleres da Pesca, AMUPesca, naceu hai 2 anos co obxectivo de dar visibilidade ao labor diario das mulleres do mar, así como a súa importante contribución ao sector pesqueiro. Na actualidade aglutina unha vintena de asociacións do sector, como armadoras, redeiras ou mariscadoras, traballadoras todas elas en oficios directamente relacionados co mar e que só en Galicia roldarían a 6.000 profesionais. Coa creación desta nova web pretenden contar cun espazo digital de intercambio de ideas e experiencias, co fin de impulsar o seu liderado e participar de xeito activo nos órganos representativos e consultivos do sector. Ser capaces de aglutinar, identificar a todos aqueles colectivos que de algún xeito teñan vinculación co mundo do mar para poñer en valor este traballo que estades a facer. E isto só se pode conseguir, como decía Amelia Earhart, facendo. E facendo é como se consigue que en menos de 2 anos de 11 asociacións pasarades a 21. E aínda nos queda moito traballo por percorrer. Unha das cousas máis importantes que eu entendo para visibilizar o traballo, para poñer en valor o traballo que facedes as mulleres, é precisamente asociarvos, que a sociedade vos conozca. E os individualismos non son vos en ningún campo da vida, pero moito menos non son vos cando un o que pretende defender un traballo, unha actividade e defender en realidade un patrimonio e unha cultura que nos toca a todos os que estamos aquí. A creación da entidade xurdida ao abeiro de Cepesca foi posible grazas ao programa operativo do Fondo Europeo Marítimo e da Pesca. O proxecto Enredadas, no que participaron redeiras de varios puntos de Galicia dende o ano 2012, tiña por obxectivo diversificar a actividade deste colectivo, elaborando produtos artesanais coas redes. Esta iniciativa valeulle á Xunta de Galicia un importante recoñecemento na última edición dos Premios Nacionais da Artesanía. É por isto que dende a Administración Autonómica quixeron recoñecer o importante labor das 3 agrupacións que participaron no proxecto, cunha recepción co presidente Alberto Núñez Feijóo e a conselleira do Mar, Rosa Quintana. Durante o encontro, o titular autonómico destacou a importancia de manter viva esta profesión e de dala a coñecer tamén a través da artesanía. O presidente gabou tamén o carácter emprendedor das mulleres mariñeiras que loitan por garantir o relevo xeracional no mundo marítimo e favorecer a igualdade de oportunidades profesionais. Agora sí, chegamos ao remate do noso programa por esta semana. Lembren que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. No horizonte,
nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.